O Concello da Pobra do Caramiñal acolle os días 28 e 29 de setembro as segundas xornadas histórico-culturais para dar a coñecer o seu patrimonio e a súa historia. Baixo o nome A Pobra no Tempo desenvolverase a segunda edición das xornadas A Pobra no Tempo, que este ano amplían os días de duración e contemplan 4 conferencias sobre patrimonio arqueolóxico e os cruceiros do Concello da Pobra, así como unha ruta polos cruceiros do municipio. Ten como misión dar a coñecer a historia e o patrimonio da Pobra do Caramiñal. O ano pasado desarrollouse nunha xornada que foi solamente dunha tarde, dun sábado, pero como toda actividade vai crecendo cada ano e este ano lle vamos a dedicar 2 días. Un vai ser o sábado pola tarde e outro o domingo pola mañán. Nesta segunda edición contaremos cunhas conferencias que van a explicar despois José Carlos e tamén no que consisten, e o domingo será unha visita guiada polos cruceiros da Pobra do Caramiñal. Unha visita guiada que nos levará en concreto aos séculos XVI e XVII. Por exemplo, visitaremos o cruceiro de Santa Cruz, o da Xunqueira, chegaremos hasta o cruceiro da Mercé e tamén ata o da Conga, e algún máis que podemos ter por aí. O bibliotecario municipal José Carlos Vidal foi o encargado de organizar as xornadas. Contarán con 4 conferencias que comezan o sábado ás 4:30 no Auditorio Valle Inclán. Serán impartidas polos antropólogos Ezequiel Lago e Ramón Fábregas, o escultor Juan Cabeza e Martínez Lema. Dúas sobre excavacións arqueolóxicas que se fixeron no noso concello. Unha é sobre o mosteiro de San Xoán da Miserela, que se escavou no ano 2017, e que estas excavacións estiveron a cargo de Ezequiel Lago, que é precisamente o que vai a dar a conferencia. A outra é sobre Folgoso Vello, un xacemento que se escavou o ano pasado, e un dos codirectores foi Ramón Fábregas, que é tamén o que vai a dar a conferencia. As outras dúas van a tratar diferentes aspectos do noso patrimonio. Unha é sobre patrimonio inmaterial, en concreto sobre toponimia. Vai a tocar a toponimia do Barbance en xeral e máis en concreto a toponimia da Pobra, e vai a estar a cargo de Martínez Lema. A outra vai a tocar o que é o patrimonio material do Concello e en concreto sobre cruceiros. Vai a estar a cargo do mesmo que vai a facer a visita guiada, da que falou Patricia antes, que é Juan Cabeza. O alcalde da Pobra agradeceu o traballo realizado polos organizadores das xornadas, afirmando que é preciso coñecer o patrimonio histórico e cultural para poder preservalo. Os obxectivos que nos marcamos pois é dar a coñecer todo o patrimonio cultural da Pobra, desde o arquitectónico hasta o inmaterial, e que a xente saiba valorar todo o que temos. Ese é o primeiro objetivo. Despois, de cara a fora e de todas as persoas que nos queran visitar, pois tamén, por suposto. Pero, sobre todo, poñer en valor o propio. O coñecemento fai que se chegue ao aprecio e o aprecio fai que se apoien as iniciativas para a súa recuperación, que para nós é moi importante. Pois no caso de que algún día chegue un proxecto sobre o Folgoso Vello, pois é interesantísimo que a xente coñeza o que hai ali e o valor que ten e a importancia que ten. A ruta dos cruceiros, que intentamos poñer en valor tamén desde o punto de vista turístico, pero dar a coñecer pois todas as características de cada un dos cruceiros, que a verdade, canto máis profundizamos, máis interesantes me parecen, porque teñen todas particularidades e son dignos de visitar. Esa ruta que decía a concelleira Patricia, que faremos tramos camiñando e outros tramos en autobús, porque pois vamos a escoller un elenco deles que están repartidos por toda a xeografía do Concello, e para poder visitalos no mesmo día precisamos de transporte en vehículo. Agradecer moi especialmente a todos os conferenciantes a súa disposición a vir e colaborar con nós, que, ainda que son xornadas remuneradas, non sempre fácil, dependendo de quen sexa, atopar un oco na súa axenda. O alcalde pobrense animou a veciños e veciñas a asistir ás xornadas, tamén a participar da ruta guiada que se vai realizar o domingo de 10 a 1, para a cal hai que anotarse na Casa de Cultura Raquel Soler. No marco das xornadas vais elaborar 140 ilustracións asinadas que serán entregadas aos asistentes
de maneira gratuita.